Dende e desde son dúas preposicións, dúas palabras distintas, a pesar de que son moi similares formalmente. Dende procede do latín de in de, e desde tamén procede do latín de ex de. Como se ve, son palabras, pola súa historia, palabras compostas de varias preposicións. As dúas expresan o mesmo, orixe, sexa no espazo ou no tempo, que en latín se expresaba precisamente coa preposición de, entre outras. O seu reparto máis ben é xeográfico, é dicir, nunhas zonas de Galicia utilízase a palabra desde, e noutras a palabra dende. Obviamente, nos textos literarios podemos atopar unha ou a outra segundo o gusto do autor. Agora ben, cada un de nós convén que, a hora de escribir, optemos por unha delas e manteñamos esta opción ao longo de todo o texto para darlle unha certa coherencia, a que prefiramos ou a que sexa máis usual para nós, pero mantendo sempre a mesma. Dende, desde, as dúas preposicións indican lugar, punto de partida, a partir do cal se realiza unha acción ou a partir do cal se parte no espazo ou no tempo. Tamén temos en galego a forma des, que ten menos uso e que se utiliza sobre todo con desque. Desque te vin, quedei encantado, pois significa desde o momento que te vin. E tamén podes utilizar con un sentido explicativo ou causal. Desde que non estabas na sala, pensei que non chegaras.